Boas tardes. Comezo por agradecerlle ao Consello da Cultura Galega o convite a participar nestas xornadas, pero, sobre todo, por organizalas, porque o tema da educación plurilingüe é realmente interesante e moi necesario no contexto e no momento no que estamos. A miña exposición, que titulei do Marco ás aulas, vou pasar a compartir pantalla. Pois dicía que esta exposición vai tentar responder á encarga que se me fixo de realizar unha breve análise, máis ben reflexión, destes 10 anos do decreto do plurilingüismo. Conforme preparaba a intervención, íame dando conta de que o que sucedeu e está a suceder xa se dixo que ia pasar hai 10 anos. Se reparamos, os principios que rexen este decreto 79/2010, vemos que trazan o camiño para mandar de volta o galego ao espazo de lingua de segunda categoría, incentivando ou desenterrando unha serie de prexuízos presentes na sociedade desde séculos atrás, pero ben prendidos nas raíces das xeracións criadas no franquismo e tamén despois. Parece que, como non tiveron tempo nin oportunidade de eliminar do estatuto a máxima de que o galego é a lingua propia de Galicia, retorceron as palabras e deronlle a volta ao discurso para vender como igualdade o que o sector máis negacionista entende como situación ideal, que o galego estea onde estivo sempre, bastantes chanzos por baixo do castelán, e que non saia daí mentres non desapareza. Cando xorde calquera debate arredor das linguas do Estado, hai un sector que cita rapidamente a Constitución, sempre barrendo para o castelán, e enarboran o artigo 3.1, pero esquéselles os puntos 2 e 3 do mesmo artigo, onde se fala do respecto e protección ás linguas diferentes existentes no Estado. E sempre esquecen a Lei de Normalización Lingüística. Teñamos presente que o marco legislativo actual, é dicir, o Decreto 79, nasceu para derrogar, por motivos políticos e non pedagóxicos, o Decreto 124 do 2007, que era responsable dos avances do galego no ensino dos que se daba conta, por exemplo, no terceiro informe para a avaliación da Carta Europea das Linguas Regionais ou Minoritarias. Mais íamos revisar eses principios a partir dos que se elabora o decreto que aparecen no propio documento. O primeiro é a garantía, leo textualmente, garantía de adquisición dunha competencia en igualdade nas dúas linguas oficiais de Galicia. Ían garantir a adquisición da competencia en igualdade, pero vamos ver que significa igualdade cando partimos dunha situación de desigualdade das linguas. Repito o que xa se dixo ata a saciedade cando se aprobou este decreto, pero certo é que o que se buscaba e se conseguiu foi manter o estatus de desigualdade. Este coñecido debuxo sobre a diferencia entre igualdade e equidade é moi ilustrativo. É ilustrativo tamén para o segundo principio que está relacionado con este e que di: garantía do máximo equilibrio posible nas horas semanais e nas materias impartidas nas dúas linguas oficiais de Galicia co obxectivo de asegurar a adquisición da competencia en igualdade nelas. Outra frase demagóxica que implementa a anterior. Van garantir o máximo equilibrio posible. Se o problema grave non o temos nunha, ata certa medida, difícil xestión da suma de horas dedicadas a unha ou outra lingua. O que garantiron foi que o galego seguise como lingua B. Como lingua B, tal como se vía na imaxe anterior, xa se sabía que era imposible a igualdade se o decreto está cheo de barreiras, con prohibicións expresas para a lingua máis pequena e máis débil. Podemos acudir á metáfora, que xa foi moi empregada tamén, sobre se compiten en igualdade unha persoa coxa, por exemplo, con un atleta profesional por participaren na mesma pista e teren a mesma meta. Pretenderon venderle á sociedade que dúas participantes tan desiguais están en equilibrio só por teren o mesmo número de horas de clases semanais. E boa parte da sociedade non conseguiu ver, ou sí que viu, pero concordaba, que simplemente se lle estaba permitindo participar na carreira, pero sen ningunha opción de chegar a que o alumnado conseguise a mesma competencia en galego que en castelán ao final do ensino obrigatorio.
Sabemos que a igualdade buscaba o decreto anterior, cando procuraba darlle ao galego as axudas necesarias para que puidesen competir en igualdade de condicións, de aí tamén os resultados que se estaban vendo. Continuamos co terceiro principio no que se asenta este decreto, que é a adquisición dun coñecemento efectivo en lingua ou linguas estranxeiras nun marco xeral de promoción do plurilingüismo no sistema educativo de Galicia. María López Sández, que vai a continuación falar do tema do plurilingüismo aquí na nosa comunidade, entón, polo que eu xa non me paro, simplemente deixo anotados un par de datos. Plurilingüismo, para quen redactou este decreto, refírese só ao coñecemento de inglés. Existen neste momento, imos aos datos, 423 centros plurilingües autorizados, onde todos teñen como lingua vehicular o inglés agás 1. E das 4.647 sesións bilingües autorizadas, que non quere decir que estean levándose a cabo, pero destas autorizadas, alrededor de 4.600 son en inglés e só 5 en portugués. Imos ao seguinte punto que di participación e colaboración das familias nas decisións que atinxen ao sistema educativo co obxectivo de contribuir á consecución dos seus obxectivos. Isto sí que era inédito. Ata o momento as familias podían escoller se matricular as crianzas en centros públicos ou concertados ou se estudaban religión católica ou non. Pero este decreto, agora, iban tomar decisións no que atinxe ao sistema educativo. O caso é que as decisións só se concretaron na lingua na que querían que se lle desen as clases aos fillos e fillas, pero nun contexto social, teñamos sempre presente, de prexuízos cara ao galego que, antes de presentar a enquisa, xa se encargaron de axitar ben. E todo isto cunha enquisa que xa deu moito que falar no seu momento e que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia en novembro de 2012 declarou nula. Sentenza, por certo, que a Xunta encaixou como lle pareceu e acordou seguir facendo, polo visto, a mesma enquisa sen que fose vinculante. E, por último, o broche, o último punto que era promoción da dinamización da lingua galega nos centros de ensino. Este decreto, teñamos en conta, que veu sustituir os anteriores que se chamaban decretos para regular o uso e promoción do galego no sistema educativo. Este xa se denomina decreto para o plurilingüismo que se opón claramente á progresividade que se contempla na propia Lei de Normalización Lingüística. O que buscaban os decretos anteriores era acabar co apartheid do galego no ámbito educativo, onde era lingua de segunda. Este decreto veu para perpetuar ese apartheid, deixa viaxar o galego no autobús do sistema educativo, pero de pé. Non está ao mesmo nivel co castelán, nin sequera ao mesmo nivel co inglés, que nin é lingua ambiental. Daquela xa non busca o uso e promoción do galego no sistema educativo, promociona a dinamización e non a normalización, e non é indiferente o uso destes termos. E aquí colocamos o marco ideolóxico que rexe o decreto e que tanto nos afecta. Por iso, baixo a miña opinión, a solución para resolver esta desfeita destes 10 anos non está simplemente en eliminar este decreto. Hai que facer un traballo máis profundo para que a mudanza chegue ás aulas, porque temos un marco legislativo que é difícil de separar do imaxinario social. Reparade, ademais, que a falta dunha avaliación dos resultados, é dicir, resultados da competencia lingüística do alumnado formado neste decreto, a xente acaba movéndose no terreo da opinión, a partir dunha sociolingüística de orella ou de silveira. Existe unha avaliación feita pola Real Academia Galega, que se estiveron facendo unha serie de enquisas e de probas durante o ano 2019, pero non están aínda os datos procesados. Esta avaliación, de todas formas, non é a que se indica no decreto que nos ocupa, onde, na redacción do mesmo, na disposición adicional segunda, pon a Consellería competente en materia de educación establecerá un procedemento de avaliación do nivel de competencia nas dúas linguas oficiais en educación primaria e en educación secundaria obrigatoria, como garantía da consecución progresiva da competencia en igualdade en ambas as linguas. Ata o momento, 10 anos despois, non sabemos se a Consellería competente, que se entende que é de educación, fixo tal avaliación en algún momento. No caso de facela non sabemos dela nin dos seus resultados. Mas aínda faltando os resultados para saber exactamente como está a competencia do alumnado
e movéndonos no opinable de se nos justa que haxa máis ou menos clases impartidas en inglés ou en galego, temos as seguintes evidencias. Con este decreto incúmprese desde 2010 prácticamente todos os compromisos asinados na Carta, no marco da Carta Europea para as linguas regionais ou minoritarias que se citei. Xa no cuarto informe, que ocupa o período 2010-2013, destacou o non cumprimento da Carta respecto ao galego no ámbito educativo. Nada se fixo ao respecto e así seguiu. De feito, o quinto informe, feito público en 2019, continua igual e o Comité de Expertos que avalía este cumprimento da Carta mostra preocupación pola diminución do galego no sistema educativo derivado, din, dun modelo trilingüe que só lle pon atrancos á nosa lingua. Hai que ter en conta que este comité independente avalía a situación do galego e do resto das linguas entrevistándose con todos os axentes implicados, tamén coa administración. Polo tanto, desde 2010, temos un decreto que o quixeron vender como salvador dun hipotético problema creado polo decreto anterior, que o alumnado non aprendía castelán. Entón, era un decreto que ameazaba a existencia e a subsistencia do castelán dentro da nosa comunidade. Problema que calquera profesional do ensino podía constatar que non existía. Porque o discurso móvese precisamente aí, no marco das ideoloxías lingüísticas que sosteñen o castelán como lingua A en todo o territorio do Estado español. No fondo do discurso está a representación de que o galego e o castelán de que o castelán debe seguir sendo a lingua hexemónica e por iso non pode deixar de ser a lingua vehicular e principal no ensino. Porque din, que non argumentan porque non achegan datos, o alumnado non pode aprender castelán. E, ademais, en realidade, tanto lles teñen os datos que non sexamos deles, porque, aínda que nós amosemos gráficas como esta, onde nun estudo da USC de 2008 aparecía que o alumnado galego tiña máis competencia en lingua castelán que outras comunidades, o que se acabou vendendo é que non se sabía castelán, porque non se oiu en ningún medio de comunicación, nin ninguén se fixo portavoz de gráficas ou de datos deste tipo. Se as persoas que estades escoitando non vos cadra ou non vos cadrou de ter fillos e fillas en idade escolar nesta última década, e dado que a memoria ás veces nos xoga malas pasadas en relación ao paso do tempo, reparade que o alumnado que empezaba en educación infantil estreando o decreto está agora a cursar segundo da ESO, neste ano lectivo. Esta promoción entrou na escola a golpe de enquisa sobre a lingua na que a súa familia quería que se lle falase dentro do centro escolar. Pero tamén ten no seu currículo a superación de materias científicas sempre en castelán ou en inglés. Inglés que tamén puido ser a lingua vehicular da materia de coñecemento do medio mentres a houbo, e despois ciencias sociais. Inglés que foi e é materia extraescolar case obrigada. E máis, acabou a secundaria obrigatoria este curso pasado e se a estudar o bacharelato, se a estudar o bacharelato estaría en primeiro, aquel alumnado que comezaba a educación primaria no curso 2010, é dicir, con este mesmo decreto, que lle prohibía que recibise ningunha clase de matemáticas en galego. E logo na secundaria, nin de matemáticas, nin de física, nin de tecnoloxía. Pero, ademais, comezaba en 2010 un grupo de mozos e mozas que están acabando agora a universidade, cos seus másteres correspondentes, e que, en moitos casos, ou polo menos en bastantes casos, tamén se poden incorporar ao sistema educativo como docentes. Entón, estes son os vimbios principais cos que se teseou a promoción do galego da mocidade actual, da que temos hoxe, que son un abandono de calquera promoción durante a época do ensino infantil, promoción do inglés como lingua vehicular, o que reduciu, en algúns casos anulou, o espazo da lingua galega, e a prohibición expresa de impartir en lingua galega materias prestixiadas socialmente. Tal como dixen no principio da intervención, desde que se anunciou o borrador do decreto chamado do plurilingüismo e aínda corría o ano 2009, xa se prediciu o que ia supoñer o decreto 79 aprobado en 2010. Eu creo que hoxe simplemente estou a refrescar aquelas prediccións de futuro. Xa se vía vir que este decreto lle estaba a poñer un teito á lingua galega aínda máis baixo non ca o do 2007, senón máis baixo ca o de 1995, xa que ali, daquela, polo menos, non había prohibicións nin se rompía coa progresividade pedida na Lei de Normalización Lingüística. Daquela, agora, sí que se produce unha rotura
que non será chegado o que se pedía na lei de normalización, e máis unha involución no propio proceso de normalización do galego nas diferentes etapas do ensino. E a falta de datos sobre competencias que están sen procesar, á vista dos datos de todos os estudos que manifestan un descenso alarmante dos usos, como estas gráficas que xa son coñecidas que estamos vendo, e á vista dos informes negativos do Comité de Expertos que avalía o cumprimento da Carta Europea en todos os seus aspectos, podemos ir ás aulas, facer un repaso do que pasou así por riba nestes 10 anos. Na educación infantil, a verdade é que a exclusión do galego do ensino enmascarouse nunha suposta elesión das familias a través dunha enquisa que se vendeu como a bandeirada da liberdade lingüística desde 2009. Porque as familias elixían a lingua, e que non se freou a pesar da sentenza que comentei do Tribunal Superior de Xustiza, que a declarou nula. Non me vou parar na calificación da enquisa tendenciosa, con moitas espiñas, que non ven agora ao caso analizar, nunha sociedade que xa comentei chea de estigmas e prexuízos cara á lingua propia, o que isto podía supoñer. Pero a isto imos enjadir que a castelanización do ámbito urbano é alarmante e a perda de transmisión da lingua leva a que o número de crianzas castelánfalantes conforme unha maioría aplastante. Acabamos de ver que todas as investigacións sinalan que na xente nova das principais cidades galegas o uso do idioma propio do país é algo residual. A maioría de nenos e nenas galegofalantes mudan ao castelán á hora de socializar coa rapazada castelánfalante e mudan permanentemente cando se atopan nun contorno moi castelanizado. As familias que queremos educar en galego aos nosos descendentes temos moitas dificultades, sobre todo porque o sistema educativo non axuda. E vemos como os cativos e as cativas abandonan a lingua inicial, cando é o galego que levan da casa, para se converteren en monolingües en castelán cando chegan á escola. Por que non acompaña o sistema educativo? Pois porque o que se trazou xa desde o principio e o que estamos herdando hoxe é, por exemplo, na etapa de 0 a 3, elimináronse as galoescolas, que tiñan un proxecto educativo que contaba con contidos en lingua galega e sustituíronse pola rede de escolas a Galiña Azul, que non responden a aquel proxecto. Nestas últimas, según o decreto, emprégase a lingua predominante no grupo, que en ámbitos urbanos é o castelán de forma aplastante. Ademais, tanto nesta etapa como na anterior, tanto na etapa de 3 a 6 como nesta de 0 a 3, non existe un problema importante que é a escaseza de materiais en galego, especialmente digitais e audiovisuais. É dicir, as escolas todas declaran non ter materiais, de feito teñen moitos menos que en inglés, por suposto. A situación na que se derivou nesta etapa de infantil con este decreto é terrible, sobre todo nos ámbitos urbanos, porque se eliminaron aquelas liñas galegas que se chamaban liñas de galego que foran creadas co decreto anterior, que eran programas voluntarios de inmersión en centros urbanos. E non houbo nada para compensar tal desfeita, senón que o uso é moi maioritario do castelán, polo tanto, o que comentaba xa, o alumnado entra na escola e o primeiro que perde é a lingua. De feito, hai informes da Mesa, e isto é normal, porque nestes informes da Mesa pola Normalización, no último que se fixo no curso 16-17, dice que só o 8,5% das escolas infantís din impartir maioritariamente en galego nos núcleos de máis de 50.000 habitantes. Pero, ollo, na cidade da Coruña, neses informes, era o 2,7%. E en Pontevedra e Ferrol, ningún centro declaraba empregar o galego maioritariamente. No informe da Mesa de 2013-14, do curso 13-14, o total de ensino infantil nas cidades que declaraban impartir maioritariamente en galego era menor ainda, era do 2,42%. Se pasamos á educación primaria, as matemáticas, materia de prestixio que foi obrigatoria en galego desde o 2007 ao 2009, pasa a ser de obrigada impartición en castelán desde 2010. Limítase, polo tanto, ao máximo dun 50% as materias a impartir en lingua galega, pero o obxectivo en realidade é que non se pase do 33% porque se promoven os centros plurilingües nos que un terço das materias é en inglés. Empezaron a destacar por aí cartases de centro plurilingüe en todas as fachadas da maioría dos centros, sobre todo urbanos.
Nos primeiros anos, os centros, de maneira moi destacada os concertados, pasaron a impartir en inglés Science, que foi o que sustituíu o coñecemento do medio que se lesionaba en galego. Isto provocou que o galego se borrase dun plumazo de moitísimos centros, sobre todo dos concertados urbanos, pero tamén de moitos públicos. A verdade é que cos anos foronse mudando as Science por outras cousas máis lixeiras como a educación artística plástica ou a educación física. Fíxose máis na pública que na privada. Se imos á educación secundaria, a obrigatoriedade de que as matemáticas, a física e química e tecnoloxía se impartan en castelán na ESO, xa se deu por feito, está totalmente asumido, repártese o resto ao 50%, pero, igual que en primaria, promóvense os centros plurilingües e sesións bilingües nos que se imparte unha materia en lingua estranxeira. Lingua estranxeira, volvo a insistir, nomeadamente inglés. Hai un par de casos que eu coñezo, non sei se son os únicos, que dan as matemáticas nun centro e a plástica noutro en portugués. Pode haber algún máis, pero son fabas contadas. Ao longo dos anos, os centros foron mudando da xeografía á educación física en inglés, pero os centros plurilingües teñen que ter unha materia en inglés en todas as etapas. Ás veces, iso trae certos problemas. Todo isto levou a reducir a presenza do galego ao 33% no mellor dos casos e normalmente ese 33% non ten posibilidade de que se cumpra porque non hai materiais. Non hai materiais en galego para todas as materias, algo que é peor aínda no bacharelato, educación non obrigatoria, onde deciden os centros o 50% de materias en cada lingua a través do proxecto lingüístico de centro. Pero, aclaremos, o proxecto lingüístico de centro sábese que na maioría dos centros é un simple trámite burocrático. E, aínda pretendendo facer ben ese documento cada 4 anos, como estipula o decreto, co profesorado que haxa nese momento, hai que contar coa mudanza de profesorado e coa súa competencia ou non en lingua galega para impartir as clases que estean asignadas dentro dese proxecto. É o que é moi importante, insisto, os materiais. Non existen materiais en lingua galega. Ao non haber obrigatoriedade de ningunha materia nun centro, escollen latín, no outro filosofía, no outro se cadra as matemáticas, falo de bacharelato, onde cada centro escolle o 50%, onde non hai ningunha estipulada. Pero non se poden moitas veces impartir realmente en galego porque o profesorado di que non hai libros nin materiais adaptados. Cando todos tiñan a historia que tiña que ser en galego, había libros. Agora, as editoriais non lles compensa, entre outras cousas. E a falta de materiais é tamén un dos problemas máis importantes que hai na formación profesional e técnica. A FP tamén se rexe, a lingua na FP, polo mesmo decreto 79, que di que o 50% da docencia ten que ser en cada lingua, segundo estipule o proxecto lingüístico de centro, e en cada módulo o alumnado debe aprender o vocabulario específico en ambas. Non se cumpre ningunha das dúas premisas. Nos encontros pola normalización lingüística do ano 2017 tratouse o tema da lingua na formación profesional e nunha mesa a que acudiron profesionais de diferentes familias quedou de manifesto que o que se imparte en galego depende da boa vontade do profesorado e do seu esforzo por elaborar os materiais. É dicir que é moi complicado deste xeito. Ademais, o galego está completamente excluído da formación a distancia. Porque para a formación a distancia sí que os materiais están únicamente en castelán. Isto pasa igual coa educación para adultos, coa educación especial, coa falta de materiais tamén para a integración e a acollida de alumnado de fora. Daquela, poderíamos volver sacar aquela campaña que se fixera en 2010 para destacar que o 33% non chegaba porque o galego necesita máis protección. E volvemos ao problema de orixe. Se non estamos orgullosos e orgullosas ao 100% da nosa lingua, non vai haber xeito de regular nada no sistema educativo que favoreza a lingua propia. Este marco legislativo, que en teoría nos viña a salvar da hecatombe de non saber castelán, está levantado en riba dos piares dunhas representacións e ideoloxías lingüísticas concretas que teñen altofalantes moi potentes. Haberá quen diga que o alumnado agora está moito mellor do que estaba antes de 2010, porque sabe moito inglés. A verdade é que non son eu
quen para dicir se sabe moito, máis, menos ou igual inglés que antes, pero só de orella. O que sabemos todas as persoas que nos dedicamos ao ensino é que saben menos galego, sobre todo no que a competencias activas se refire, porque é moi evidente que o usan menos. E vou rematando xa deixando dous apuntes referidos, por un lado, á formación do profesorado, perdade, porque o decreto 79 fala de que as autoridades han de deseñar un plan de formación do profesorado para garantir a suficiente competencia oral e escrita, mas nin está, nin creo que ninguén o espere. E, en canto á supervisión ou control para que se cumpra a norma, aínda que fose ese 33%, a Administración di que é a Inspección Educativa responsable da supervisión, pero parece que esta está reducida a comprobar que haxa un documento chamado Proxecto Lingüístico de Centro e que teña os números correctos. Pero o proxecto lingüístico é un papel que pode con todo. Non se fai unha supervisión real, nin hai informes oficiais ningúns. Pecho cunha mención, a ver se isto, creo que se me trabou. Pecho cunha mención, decía, aos equipos, tamén obxecto deste decreto, e que pasaron a ser de dinamización da lingua galega, tal e como xa viña nos principios do decreto, que non se iba a impulsar a normalización, senón a dinamización. Deixo para o debate o vaticinio que fixo o grande mestre Agustín Fernández Paz, que tanto traballou pola normalización da nosa lingua. Augurou que os equipos, con esta legislación, ían quedar como os ovos cos que xogaban na súa infancia, coa casca de fora, aparentemente enteiros, pero ocos por dentro, xa que lles facían uns buraquiños polos que os baleiraban. E ata aquí a miña exposición. Se o considerades, podemos falar máis sobre o tema no debate do día 10 ás 6 da tarde. Moitas grazas pola atención. A situación do plurilingüismo en Galicia enfróntanos a unha situación que é paradóxica. É paradóxica por unha dobre razón que intentaremos explicar. O contexto europeo propicia realmente unha actitude de defensa das linguas e mesmo se insta aos Estados membros a planificar os seus sistemas educativos e orientalos para unha protección das linguas minorizadas. A aprobación da Carta Europea das Linguas Rexionais e Minoritarias xa no ano 92 sentou as bases para que isto fose así. Europa, ante a necesidade de definir a súa identidade, optou por facelo non sobre unha lingua ou unha identidade definidas, senón xustamente sobre a diversidade lingüística e a multiculturalidade. Desta maneira, podemos dicir que as directrices europeas se inspiran nunha ideoloxía de ecoloxía lingüística, fronte a visións pragmáticas da pluralidade lingüística, que entenden que a globalización necesariamente e inevitablemente vai levar a unha perda de linguas e un empobrecemento da riqueza lingüística. Digamos que estas novas actitudes ecolingüísticas baséanse xustamente na metáfora da biodiversidade para entender que a diversidade lingüística e a diversidade cultural é unha riqueza e un patrimonio que debe ser preservado. Neste sentido, todas as normativas europeas van nesta mesma dirección. En 1999, a Declaración Conxunta dos Ministros de Educación na cidade de Bolonia sinalou este mesmo obxectivo, acadar para os cidadáns europeos unha competencia plurilingüe. E isto asentouse de maneira definitiva no Marco Común Europeo de Referencia para as Linguas no ano 2001. Promover para Europa unha identidade plurilingüe, multicultural, plurilingüe, implicaba necesariamente
non tratar de acadar unha competencia plena en todas as linguas, senón promover mecanismos como a intercomprensión. E, de feito, houbo toda unha serie de programas europeos orientados nesta dirección. Se ven con predicir que máis que desenvolver unha auténtica competencia plurilingüe, serviron para fortalecer o contacto intercultural, pero en grande medida o inglés funcionou como lingua franca. En todo caso, esa política lingüística europea asentada no ecoloxismo lingüístico, na ecolingüística, que dirixe as directrices moi claras aos Estados membros, a hora de establecer o sistema educativo en cada Estado, pois atopa diferenzas importantes. En concreto, cando analizamos o que ocorre no contexto galego, vemos que o resultado é, sen dúbida, paradóxico. E, como dicíamos no comezo, é paradóxico, ademais, nun dobre sentido. No sentido de que, por un lado, se sinalan uns obxectivos explícitos que están en clara contradicción cos propios resultados acadados, e tamén é contradictoria no sentido de que o estudo ou a análise da evolución sociolingüística nos permite observar mellores actitudes cara a lingua, un retroceso nos prexuizos lingüísticos e nas actitudes diglóxicas, pero pola contra e paradóxicamente un menor uso. Na traxectoria do que son os sistemas educativos, do sistema educativo en Galicia, podemos ver que a introdución das metodoloxías AICLE, da aprendizaxe integrada de contidos e linguas, que permitiu, digamos, o acceso das linguas estranxeiras como linguas vehiculares, conta xa con certa tradición, remontándonos ás seccións bilingües, pero, digamos, que deron un paso decisivo coa aprobación do Real Decreto 79/2010 do plurilingüismo, sen que en realidade se tivese feito previamente unha avaliación de resultados e unha avaliación rigurosa de como estaba a funcionar a implementación deste sistema. A modo de exemplo e de contraste, pois podemos ver como en Extremadura, que ten un contexto lingüístico realmente máis sinxelo, no ano 2013-2014 publicouse unha evaluación integral das seccións bilingües, informe de resultados. Pola contra, a avaliación, que por outra parte é un imperativo legal que se recolle no propio Real Decreto do plurilingüismo, está moi superficial, sen que teñamos uns datos que verdadeiramente nos permitan facer unha avaliación que despois nos poida levar a unha toma de decisión respecto ás políticas lingüísticas educativas. Deste xeito, podemos dicir que asumindo sobre o papel as directrices europeas e un discurso de defensa do plurilingüismo, na práctica non podemos afirmar que os resultados sexan eses. Todo o contrario, cando acudimos, por exemplo, os datos do Instituto Galego de Estatística, pois podemos constatar que en 15 anos, de 2003 a 2018, hai un descenso claro da lingua inicial e tamén da lingua habitual. Polo tanto, imos o concepto clave que é o concepto de avaliación. Compre facer unha avaliación profunda do funcionamento do sistema educativo en materia lingüística e ver, contrastar os obxectivos e os resultados. No ano 2009, baixo a coordinación de Bieito Silva Valdivia, levouse a cabo unha avaliación de competencias en lingua galega e lingua castelá, do que ademais se publicou un informe de resultados. Non se incluía nese caso as linguas estranxeiras na avaliación. Esta avaliación foi feita un ano antes de que entrase en vigor o Real Decreto do plurilingüismo.
10 anos máis tarde, en 2019, novamente baixo a coordinación de Bieito Silva Valdivia, nunha colaboración dun equipo de investigadores e a Real Academia Galega, volveuse realizar unha avaliación de competencias. Aínda non está feito o procesamento de resultados, cando isto se poida facer, porque ademais o deseño das probas está feito para facilitar a comparación e poder xulgar cal foi realmente o impacto do Real Decreto ao longo dese tempo, realmente poderemos ter unha percepción moito máis axustada. Con todo, compre facer unha avaliación tamén das competencias nas linguas estranxeiras, posto que se o que se está a sacrificar nese modelo plurilingüe son os tempos e, sobre todo, o control do tempo destinado a cada unha das linguas ambientais e, especialmente, a lingua propia que está en situación minorizada e en situación de retroceso, entón, tamén é un factor relevante saber en que medida iso está tendo ou non unha incidencia na adquisición dunha competencia en linguas estranxeiras. Desde o máster de profesorado da Facultade de Ciencias da Educación percibimos que o alumnado ten un auténtico interese na cuestión da competencia lingüística e do plurilingüismo. A modo de exemplo, pois nos últimos anos eu revisei os TFM que eu dirixira e varios deles moi claramente teñen unha orientación de estudo e análise do plurilingüismo. Así, a modo de exemplo, o papel do plurilingüismo na educación secundaria, estudo de caso IES Arcebispo Xelmírez II, ou codificación lingüística de valores sociais e ideolóxicos, a concienciación sociolingüística e a linguaxe inclusiva na materia de lingua castelá, ou análise contrastiva do tratamento que os materiais curriculares de lingua castelá e lingua galega fan da situación lingüística do Estado e dos contidos sociolingüísticos. Son só algúns exemplos dos moitos traballos de investigación que nese marco do máster de profesorado se están levando a cabo sobre cuestións que inciden no plurilingüismo escolar. Pero tamén temos produción de teses de doutoramento que teñen unha relevancia para esta cuestión. No pasado mes de xullo presentouse e defendeuse na Facultade de Ciencias da Educación da Universidade de Santiago de Compostela unha tese dun doutorando portugués que se doutorou no noso programa que analizaba xustamente a política lingüística educativa nun sistema en formación como é o de Timor-Leste. Creo que é profundamente relevante para a reflexión desde Galicia acudir a un contexto que en certo xeito ten unha conexión íntima a través da lusofonía, pero que supón un desafío moitísimo máis grande polo feito de constituir un contexto de complexidade lingüística extrema. A illa de Timor-Leste ten unha extensión aproximadamente como a de Galicia e ten 32 linguas propias, distribuídas xeográficamente. A elas súmase o Tetum Prasa, que é unha lingua propia bastante espallada no territorio, e sobre iso existe a presión de tres linguas coloniais, tres linguas colonizadoras con distintos aspectos e connotacións ligados á propia historia de Timor-Leste e o papel que estes países xogaron na súa historia, que son o portugués, o inglés, debido á presión da proximidade de Australia, e o indonesio, posto que ata moi recentemente Timor-Leste estivo baixo dominio indonesio. Neste contexto tan sumamente complexo, o sistema educativo de Timor-Leste, que é moi novo, do século XXI, e que está tomando as súas decisións en política educativa, está facendo apostas difíciles, complexas, pero que compre valorar de plurilingüismo, xustamente de favorecer
e propiciar o inicio da escolarización dos nenos e nenas timorenses na súa lingua propia, con toda a complexidade que podemos imaginar nun contexto no que estamos a falar de 32 linguas para unha poboación e unha extensión territorial semellante a nosa, a galega. Obviamente entran aí as tensións entre as linguas, de feito o portugués foi designado lingua oficial do ensino, malia que realmente o uso fluido do portugués na masa da poboación é realmente moi baixo. Entón, todo isto revela, por un lado, o enorme interese que para nós ten toda a cuestión sociolingüística e as políticas lingüísticas educativas, revela que desde o campo da investigación hai un enorme interese por aprofundar nestas cuestións, ademais cunha perspectiva realmente ampla, pero a dificultade está en que toda esta investigación e todo isto revirta realmente sobre as decisións que despois se van levar a cabo nas nosas aulas. Eu, desde a experiencia persoal como profesora de ensino medio en exercicio, ao longo de 12 anos puiden percibir, e creo que esta é unha experiencia moi compartida por xente que ensine en contextos semellantes, un retroceso non só preocupante, eu diría que alarmante na lingua de uso. Tratándose dun centro dunha vila galega, a vila de Negreira, se no ano 2008 o uso habitual da lingua entre o alumnado e tamén entre o profesorado superaba amplamente o 95%, a día de hoxe a situación non vou dicir que se invertiu, pero realmente sufriu un retroceso radical e percíbese ademais de ano en ano. Isto demostra, insisto, que as políticas educativas e o uso de linguas no ensino non está favorecendo os obxectivos inspirados por ese lema de forza na diversidade das políticas europeas. Creo que compre realmente unha avaliación profunda do funcionamento de todo o sistema, da posición curricular das distintas linguas, do peso como lingua vehicular. É certo que sempre se fixo máis fincapé na redacción que na comprobación efectiva dos equilibrios de linguas, mesmo cando supostamente se debía garantir un 50% de uso como lingua vehicular da lingua galega, nas prácticas de aula consta que isto en moitas ocasións non era así, e que o control disto non era sinxelo. O Real Decreto do Plurilingüismo veu mudar o equilibrio de forzas e máis que nunca ese modelo gravitatorio das linguas de Calvet eu creo que o estamos sentindo. Temos esa lingua hipercentral que o inglés que xa non é só esa lingua estranxeira, senón tamén lingua vehicular que, sobre todo, e creo que isto pode ser, de feito, o máis determinante, en moitas ocasións xenera exclusións e xenera agrupacións de alumnado que obedecen a motivos heteroxéneos, non? Esa percepción, por tanto, de lingua hipercentral pola que compre pasar para todo o ascenso social ou para a inserción laboral. Despois está esa lingua supercentral que é o castelán. E aí, gravitando, se atopa despois o galego. Se queremos realmente e non é simplemente algo que se afirma sobre o papel, evitar o esmorecemento lingüístico, evitar unha deriva, un cambio xeneracional que deriva cara a perda, entón compre unha mudanza social
pero tamén, e isto é o que nos compete aos docentes ou os que temos, digamos, unha conexión forte coa docencia e coas aulas, tamén unha mudanza desde o ensino e o papel que as linguas xogan. Para isto estamos nun momento decisivo, non cabe dúbida, nun momento no que se está a reformular todo o deseño educativo e, sen dúbida, tamén a consideración das linguas. Compre ver de que maneira esa doble presión que sufre o galego do inglés, por un lado, percibido como lingua franca, e do castelán como lingua oficial do Estado, e como revertir esa situación. A defensa do plurilingüismo e da ecoloxía lingüística como noción está ben, pero o problema é que non estamos perdendo a batalla no terreo das ideas e da dialéctica, senón da praxe lingüística, do uso social da lingua. Se por unha banda as mudanzas, digamos, nas percepcións permitiron atraer novos falantes, e isto é realmente importante, permitiron erradicar prexuizos que lastraron a lingua, especialmente durante o franquismo, pois agora o que compre é non perder a batalla decisiva, que é a batalla dos falantes. E por iso eu insisto novamente nese imperativo legal que recollía xa o Real Decreto de avaliación de resultados. Se fixan obxectivos, compre avaliar os resultados para poder reorientar a política educativa. En este sentido, compre avaliar as competencias lingüísticas dun xeito global, avaliar en que medida as metodoloxías AICLE reforzan realmente a competencia nunha lingua estranxeira, e ver en que medida afectan as competencias nas linguas ambientais e particularmente na lingua propia. E, por suposto, tamén na adquisición de coñecementos nesas materias que se imparten na lingua estranxeira. Sen poder avaliar todos eses factores, estaremos tomando decisións sen contar realmente con todos os datos que deberían estar sobre a mesa. Bueno, en primer lugar, bos días a todos e a todas. Quería, en primer lugar, comezar agradecéndolle ao Consello da Cultura a súa invitación a participar nestas jornadas e, sen máis, comezo co meu relatorio. Vou acompañar o meu relatorio con unha presentación PowerPoint e entón agora cambiaremos a presentación a unha compartida. O meu relatorio vai estar centrado especialmente nun proxecto que está levando agora mesmo o Seminario de Sociolingüística, denominado Mapa Sociolingüístico Escolar de Vida. Vamos comenzar con unha visión máis contextual da situación en Galicia, da situación sociolingüística galega. Porque o punto de partida inicial do que queremos facer fincapé basicamente na situación na que vivimos é unha situación onde máis da metade dos galegos falan habitualmente en galego. Nos últimos datos que saíron en 2018 falaban de case un 52% dos galegos que falaban habitualmente en galego. E que case 7 de cada 10 persoas tiñan como lingua inicial galego ou galego e castelán. E que o grupo lingüístico mayoritario son aqueles que denominamos como galegofalantes de orixe galego.
O sea, quere decir aqueles que falan galego, pero os seus antecesores son familias de orixe galego, de varias xeracións. Eso quere decir que somos inicialmente o galego é unha lingua con unha gran vitalidade o que se di numérica. Quere decir que estamos, en comparación con outras linguas, temos unha gran vantaxe. O sea, linguas como euskera, que os últimos datos creo que falan dun 12% en nivel de datos, somos superiores a nivel a nivel non numérico, pero a nivel porcentual aos niveis do catalán. O sea, estamos nunha situación bastante privilexiada. Sin embargo, hai outro tipo de factores que nos indican que esa situación privilexiada a nivel prospectivo non é tan. Factores como son os nosos maiores, en realidad, os que falan máis galego. Cando imos baixando o nivel de idade, o nivel de uso do galego vai baixando pouco a pouco, vai retrocedendo. Falamos de uso do galego de máis del 80% nos nosos maiores, a uso do galego a menores, ao 20%, incluso ao 15% na xente máis nova. Se imos a zonas do urbano ou do perurbano, ou máis ben do urbano, esas cifras en contextos urbanos como Vigo baixan do 10% e oscilan alrededor do 7% en zonas de Vigo ou a Coruña. Esas son situacións bastante complicadas na actualidade que indican que a medida que vayan pasando as xeracións, a situación e estas dinámicas, se non cambian, será bastante complicada. A parte da idade, outros indicadores que nos indican a situación complicada na que estamos é o territorio. O territorio inicialmente indica que a lingua galega é mayoritaria na maior parte do territorio. O problema que, como se pode ver na gráfica onde están os galegofalantes, a parte vermella onde están os castelanfalantes, vese que en realidade as zonas azuis, toda a parte do interior, incluso parte da costa, os galegofalantes son maioría. Pero esas zonas correspóndense coas zonas que socioeconómicamente son máis deprimidas, o que se correspondería co eixo atlántico, especialmente coa zona arriba, a zona da Coruña, a zona especialmente norte e a zona sur da zona de Vigo. Os castelanfalantes son maioría, pero son maioría numéricamente porque son moi os números son moi altos en relación a toda a zona interior que por temporalmente migraron das zonas de interiores e zonas de costa cara aos núcleos urbanos e produciuse durante estes últimos 50 anos un proceso de cambio de lingua cara ao castelán. Agora centrándonos no que é única, no que é especificamente no que é no que estamos a tratar no modelo educativo. O modelo educativo ao largo destes anos foise modificando, non este o relatorio onde imos facer un detalle específico de cales foron as modificacións desde a lei de normalización hasta os sucesivos decretos que foron incorporando o galego progresivamente a un ensino hasta o denominado decreto do galego e o decreto actualmente en vigor, o que chamamos e o que estamos a analizar, o decreto do plurilingüismo. O que sí que queremos facer ver na gráfica que presentamos é a súa relación entre os decretos, os sucesivos decretos e os usos e a súa relación entre as prácticas lingüísticas na escola.
como se pode ver, a medida que siguen aplicando os sucesivos decretos leis na escola, a presencia do galego cada vez ia aumentando. Por exemplo, nas linguas clases, a medida que ia pasando desde o previo da lingua de normalización lingüística, a aplicación da lei de normalización lingüística, o decreto 95, o decreto do galego e o decreto actual de 2010, a presencia do galego na lingua das clases foi subindo e aumentando progresivamente ata chegar ao culme co decreto do galego e progresivamente minorar coa aplicación do decreto do plurilingüismo e volver baixar. Pero iso tamén tivo refletiuse tamén no resto de indicadores. O sea, o resto de indicadores foi os usos orais co profesorado, os usos escritos, os usos dos exames, e outro indicador que consideramos moi importante como foi o uso cos compañeiros. O uso que podría ser o uso non formal. Este uso non formal foi baixando progresivamente, pero lentamente, pero o decreto do galego o que conseguiu foi parar ese uso, ese descenso. Coa súa aplicación, establizouse o descenso do uso non formal cos compañeiros. Pero coa aplicación, outra vez, do decreto do plurilingüismo, ese descenso que se parara co decreto do galego volveu a sair outra vez. Tamén queremos facer fincapé en outra das cousas. Normalmente os usos orais co profesorado tampouco correspondía exactamente co a lingua das clases. Normalmente a lingua das clases do profesorado era sempre maior que os usos orais do alumnado co profesorado. Sempre volvemos a incidir as cifras de lingua da docencia, por chamarlo de alguna forma, da lingua do alumnado co profesorado, ia subindo, existía unha relación, pero a presencia do galego no alumnado sempre foi menor. A lingua da escrita tamén normalmente ia parella nesa subida cos usos orais, pero sempre foi maior que coa expresión oral. Todo isto nos levou a mirar e a realizar en colaboración co Concello de Ames mapa sociolingüístico escolar. En que consistiu ese mapa sociolingüístico escolar? O mapa sociolingüístico escolar partía dunha colaboración previa, dun estudio previo, que se realizara con un dos centros de Ames que solicitara ao Seminario de Sociolingüística a colaboración para realizar unha serie de análises dunha recolleta de datos que realizara dunha aplicación dun cuestionario. O Seminario de Sociolingüística realizaba a análise o análise dos datos e a redacción da análise deses datos, e unha vez realizada a análise falárase co Concello de Ames e propuséraselle facer ese mesmo estudo pero aplicado a todo o Concello. Por que o Concello de Ames? O Concello de Ames ten unhas características moi peculiares que fan necesaria un estudio particular. Primeiro, un concello moi diverso, con unhas altas tasas de natalidade, con unha porcentaxe de migración tamén moi alta, que implican un concello de periurbano, un concello de periurbano tardío do Concello de Santiago,
Os concellos de periurbano en Galicia están moi pouco estudados, sí, o que son os concellos do urbano, dos núcleos urbanos, pero non o periurbano, non se sabe como funcionan as dinámicas neste tipo de concellos. A pesar de que neste tipo de concellos, en realidade, pola súa tasa alta de natalidade, o que é a nivel de infancia secundaria, basicamente para o futuro, para facer prospeccións de futuro cara na educación, na sociolingüística galega, son moi importantes. Os primeiros datos que nos atopamos a nivel de educación no mapa sociolingüístico de AMES foi o seguinte, porque facendo un análise dende infantil ata secundaria, o primeiro dato que nos atopamos foi o seguinte. Primeiro, as linguas familiares no Concello de Ames, tanto o galego como o castelán estaban moi presentes. Tanto era así que casi eran parellas. Rozaban o 50%. Aí pódese ver na gráfica que a lingua habitual do pai e a lingua habitual da nai están entre o 50% e alrededor do 50%. Normalmente hai unha ligeira diferencia por xénero, pero oscilan entre o 50%. Entón, basicamente, atopámonos cunha sociedade bilingüe onde a presencia das linguas está moi presente, máis do que visualmente poda aparentar nun concello periurbano como de Ames, que aparenta que o castelán está moito máis presente do que en realidade está. A cuestión é os rapaces na súa socialización familiar comezan aprendendo unha lingua. No caso dos galegofalantes, a lingua galega. No caso dos castelanfalantes, aprenden outra lingua castelán. Pero cando entran na escola infantil, en 03, que están, supostamente, aí terían que asentar a lingua que aprenden, a lingua familiar, o que se comeza a producir é polo modelo que se estila e que está a aplicarse nas escolas infantís, tanto en Ames como no periurbano, como tanto do periurbano como fora do Concello de Ames, porque é o modelo que se está a aplicar en Galicia, comeza a producirse un proceso de sustitución do galego polo castelán. Este proceso de sustitución comeza lentamente en infantil, na primeira etapa. Continúa na segunda etapa de infantil e xa, cando se produce o cambio de infantil a primaria, xa o proceso de sustitución acelérase. Tanto é así que xa en secundaria o proceso de sustitución casi está completo. Entón, que ese proceso de sustitución comezara tan cedo sorprendémonos a todos. A cuestión é por que prodúcese tan cedo ese proceso de sustitución e que aporta o modelo educativo, porque en realidad a sustitución se produza basicamente nos centros de primaria e analizamos o que nos atopamos foi o seguinte, porque utilizamos unha metodoloxía observacional, xa non utilizamos cuestionario, que tamén, pero utilizamos e centramos observadores aos centros durante días diferentes, recollían diferentes interaccións na outra lingua entre diferentes asentes implicados. E o que nos atopamos é que, en realidade,
con 2 centros prototípicos, a presenza do galego nos centros era apenas non tiña presenza. Nun centro topámonos que do total das interaccións tiña un 8% e no outro centro chegaba a un 13%. Ou seja, a maioría das interaccións, case a totalidade, producías de castelán. Un centro que promovía o plurilingüismo e o asentamento das linguas, as interaccións nos centros escolares prodúcense básica e exclusivamente nunha lingua, cando en realidade a lingua familiar de procedencia é basicamente nas dúas linguas. E acaba chegándose a un sistema que promove única e exclusivamente unha lingua. Por lo tanto, algo polo camiño estamos a facer mal para chegar dun sistema familiar nunha ou outra lingua para acabar promovendo un sistema de interaccións que nos leve a unha desas linguas e deixe de lado o resto das linguas. A seguinte pregunta é, vale, dentro da aula, que ocorre? Que ocorren as interaccións entre o alumnado e o profesorado? A cuestión é, as educadoras sinalan, tanto as educadoras de infantil como de primaria, neste caso, secundaria as cifras son moi semellantes, indican que alrededor do casi un 50% indican que falan en galego. Despois hai unha porcentaxe importante que indican que utilizan as dúas e hai unha porcentaxe moi pequena que indica o castelán. Entón, aí foi onde nos comenzaron a dicir, entón, se non é a parte formal e non é así, que ocorre? Entón, vamos mirar, entón, que fai o alumnado coas educadoras. E aí foi onde nos atopamos de que o alumnado coas educadoras diríxese case e única e exclusivamente en castelán. Entón, hai algo na interacción entre educadoras e alumnado con educadoras que promove que sexa o castelán a lingua de interacción. E que debe ser que as promoven que a interacción sexa en castelán. Outra das preguntas que lle fixemos tanto a educadoras como a familias foi en relación ás súas preferencias sobre o modelo lingüístico a aplicar nos centros. Unha pregunta complicada de realizar, porque as preferencias son múltiples. Ao final propusémoslle unha serie de alternativas que ian desde castelán, única e exclusivamente, castelán da lingua estranxeira, multilingüe, chamámosle aquí multilingüe porque consideramos que estamos falando de introducir linguas, non plurilingüe como tal, que creemos que vai máis alá. Bilingüe, cando falamos de galego-castelán, bueno, galego-estranxeira e galego. A cuestión é que cando introducimos o tema multilingüe, a escolla diríxese directamente cara aí. Non hai outra opción válida. Ese é a escolla que debe ser. O discurso está coallou tanto na xente que a xente di non, ten que ser ese porque é o mellor para instrumentalmente é o mellor para o meu rapaz, para as educadoras di que é o mellor para aplicar un centro e non hai outra alternativa, non hai outra discusión, non hai outra forma de facelo. Entón, a cuestión é que tampouco surden dúbidas en infantil na primeira etapa cando se pregunta sobre isto. A que me refiro con
con esta pregunta. Nunha sociedade bilingüe, en 03, introducir unha terceira lingua é bo, é malo, ou deberías esperar ao segundo ciclo de educación infantil, ou deberías esperar a primaria? Non son preguntas que surden, ao parecer, nestes momentos. Parece que multilingüe está asociado a conceptos bons e, polo tanto, debe ser así. Sí que hai un perfil de persoas que escollen, de persoas e de educadoras que escollen alternativas diferentes, como son alternativas bilingües ou en galego, especialmente para a etapa de infantil. Estes perfis de persoas refírense sobre todo a persoas ou galegofalantes ou educadoras que pertencen a centros públicos con unha proposta educativa baseada no que é o mantemento da lingua familiar. Pero unha vez que se escolle a opción multilingüe, queda outra cuestión, que, vale, multilingüe sí, pero en todo isto como cadra en unha distribución horaria, por exemplo. Porque, claro, dentro de unha distribución horaria, unha lingua u outra, ou unha terceira, podese distribuir de moitas diferentes formas. E aquí é onde surge toda unha diversidade de propostas. Aquí presentamos as medias, un horario que vai de 0 a 100 e onde se propón que medias se lle debería dar a cada unha das linguas, tanto como castelá como a lingua extranjera. Primeiro que se ve que tampouco hai unha diversencia moi grande entre o que as familias e as educadoras. Non hai grandes diferencias significativas. Sí que en infantil pode verse que as educadoras tenden a darlle un maior número de horas a galego, mentras que as familias tenden a ponderar o número de horas das 3 linguas. E despois existe como infantil a adxudicación de horas ao galego é maior que o castelán e a lingua estranxeira, mentres en primaria parece que comeza tamén a ponderarse e a igualarse o número de horas. A cuestión é que dentro desta adxudicación de número de horas despois está dentro do modelo educativo no que este tanto cada familia como cada educadora. Porque o que son os castelán falantes optan por unha distribución horaria que se podía chamar equitativa, de alguna forma. O sea, adxudicanlle un número de horas moi semellante ás 3 linguas. Mentres os galegofalantes adxudicanlle unha distribución, esa distribución de horas para eles non é tan válida. Os galegofalantes optan por unha distribución de horas onde prima o número de horas cara galego e unha distribución de horas onde tanto o castelán como a lingua estranxera divídense o número de horas casi por igual. Este mesmo funcionamento é semellante que nos centros públicos e nos privados. Parece que nos privados, para acaparar clientes, fomentan o que chaman eles plurilingüismo, con unha distribución tamén de horas moi semellante
unha distribución de horas semellante de galego, castelán e lingua estranxeira, mentras que os públicos adxudicanlle máis horas a, especialmente dentro de ambas, no que son as municipais, ao que é o galego fronte ao a que é a lingua estranxeira e o castelán. Pero todo isto tamén nos leva a, vale, e o profesorado, para poder aplicar este modelo educativo, ten os coñecementos suficientes para poderlo facer. Por isto fixémoslle dúas preguntas ao profesor. Dúas preguntas aos de primaria, aos de infantil como os de primaria. Aquí expoñemos os resultados de infantil. No, perdón, os de primaria. Anda que os resultados non difiren entre unha etapa e outra. E os resultados non hai moito que decir sobre eles, a verdade. O sea, cando se les pregunta sobre os seus coñecementos sobre a adquisición de linguas ou sobre programas de educación bi- e plurilingües, son cifras de que aproxímase case ao 50% da poboación de educadores que non teñen coñecementos suficientes para nestas temáticas. Por lo tanto, se non teñen coñecementos dabondo nestas temáticas, como se pode facer para poder levar a cabo un programa que se poda chamar plurilingüe en si mesmo, con unha serie de rapaces? Primeiro, hai que partir dunha serie de coñecementos para poder adaptalo ao centro onde se está para poder leválo a cabo. Pero primeiro hai que partir dunha serie de coñecementos. Porque para este proxecto utilizamos varios tipos de metodoloxías. E unha das metodoloxías que utilizamos, aparte dos cuestionarios, a observación, foi as entrevistas ás direccións de centro. E as direccións de centro infantil, por exemplo, todas indicaban unha mesma liña. Dicían o mesmo. Claro, ao meu centro chegan nenos, nenas que van a aprender o que están aprendendo o que aprenden na casa determinada, unha ou outra lingua. A cuestión é como actúo eu diante deses nenos. Que teño que facer? O que teñen que facer, no caso das directoras, dicirlle ás miñas educadoras que teñen que facer con eses nenos. Porque se en un aula, o equivalente a un aula, teño nenos que van ser galego falantes, nenos que van ser castelán falantes, como actúo con eles? Vou cambiando de lingua e adaptándome a lingua ou vou misturando? Pois era un discurso que reflectía un descoñecemento dos procesos de adquisición de linguas e dos programas de educación bi-plurilingües e a falta de iso para poder levar a cabo e unha falta de referentes, básicamente unha falta de referentes para poder levar a cabo un programa de plurilingüe como tal no seu centro. Por outra banda, está as competencias lingüísticas, propiamente. Unha parte están os coñecementos do profesorado e outra parte están as competencias lingüísticas para poder levar a cabo ou ser considerado un modelo plurilingüe.
Claro, aquí non lle fixemos unha valoración externa que sería aceptada nestes casos o profesorado. O que fixemos foi que realizaran unha autovaloración das súas propias competencias tanto en castelán como en galego como en inglés. A ver, adxudicamos inglés como lingua estranxeira porque é inglés a lingua estranxeira que se está utilizando basicamente en todos os centros escolares no Concello de Ames, porque é así. Bueno, coñecemos un centro que a maiores de inglés están introducindo outra lingua estranxeira, pero o inglés sigue sendo o referente como lingua estranxeira. Daí a que introducíamos e puséramos de nome para valorala como lingua estranxeira. Tamén o fixemos para valoralo nas competencias lingüísticas dos rapaces. Claro, o profesorado, cando falan de castelán, as súas competencias son boas e son altas. De feito, aí se ve, temos o que contestaron desde moi altas, falan dun 70%. A media en unha escala de 1 ao 5, a media de competencias é 4,67, moi alto. A cuestión chega cando falamos de galego. Allí temos unha porcentaxe que se fora outro tipo de perfil de profesión sería baixo. Pero falando da profesión da que estamos a falar é unha porcentaxe importante. Estamos falando de máis de casi un 13% do profesorado. Casi un 13% do profesorado considera que as súas competencias en galego son baixas. Por lo tanto, con ese profesorado necesitamos que formalo en competencias en galegos para que poda estar traballando en un centro que se poda considerar plurilingüe como tal. Despois, falando de lingua estranxeira, as competencias son moi variadas. Hai dende as moi altas as moi baixas. Podemos falar dende que case un 50% do profesorado fala de que ten as competencias baixas na lingua estranxeira, en inglés. Por lo tanto, falamos de que non ten un profesorado que non ten os coñecementos suficientes para poder levar a cabo todo isto e un profesorado que tampouco ten as competencias lingüísticas abondo para poderlo levar a cabo. E o alumnado. Cando nos referimos ao alumnado, e aquí saímos a resultados de secundaria. No decreto é o que cando ten o final de secundaria teñen as competencias semellantes en galego e en castelán ao final. Non. Pois aquí temos resultados das competencias do alumnado ao final de secundaria. Volvemos a incidir que estas non son competencias valoradas externamente, por lo tanto, é unha valoración persoal do alumno das competencias que quere ter nunha lingua. Cousas que non se teñen por que corresponder coa realidade. Pero sí que nos dan unha idea de por onde van as competencias do alumnado nunha noutra lingua.
o que sí que nos dá a idea é que o alumnado pensa que as competencias xerais do alumnado son máis altas en castelán que en galego. Especialmente cando se comparan as competencias do alumnado, cando se comparan as competencias expresivas nunha e noutra lingua. Cando se comparan tamén coas competencias na lingua estranxeira, vese que as competencias tamén son altas. A percepción do alumnado sobre as súas competencias en linguas estranxeiras non quero decir que son altas, pero bueno, rozan a media da escala. Cando se fala de falar e escribir, pois están alrededor do 3. Tamén podemos facer un análise igual máis útil neste caso de perfil de competencias do alumnado. Por eso dividímoslo en 3 apartados, 3 perfis. Segundo, todas as competencias nas 3 linguas. Temos aqueles que son multilingües, por chamado de alguna maneira, que quere dicir multilingües, que teñen competencias altas en galego, competencias altas en castelán, e que teñen competencias relativamente boas na lingua estranxeira. Boas relativamente, non quere decir altas. Eso é o que forma a maior parte da poboación de alumnado de secundaria e bachillerato. Despois temos os que son bilingües galego-castelán. Os bilingües galego-castelán son aqueles que teñen boas competencias en galego, boas competencias en castelán, pero que teñen competencias medias na lingua estranxeira. Este tipo de poboación está alrededor dun 30% da poboación. E por último temos os que dimos o nome de bilingües castelán. Os bilingües castelán son aquela poboación escolar que ten unas puntuacións altas en castelán, unas puntuacións medias especialmente na parte expresiva en galego e medias na lingua estranxeira. Este perfil de alumnado, con este perfil de competencias, chega a ser un 15, casi un 16% do alumnado. O sea, un perfil moi importante do alumnado, tendo en conta o que é o objetivo final do decreto, de acadar as competencias en galego-castelán. Unha parte importante, tamén hai que sinalar que unha parte importante deste perfil correspóndese con alumnado inmigrante procedente de Latinoamérica que non ve a castelán falante, polo tanto, que non ve a necesidade ou ten déficits no que é na adquisición de competencias en galego. E vai retrasado no que é na adquisición da lingua estranxeira. Despois, en definitiva, o que temos despois desta exposición e o que nos proporcionou o estudo do Concello de Ames. Como conclusión, o que temos é unha lingua con unha gran vitalidade que prospectivamente ten unha serie de problemas, especialmente na xente máis nova,
que o modelo educativo actual, tal como está construído, como un modelo plurilingüe, tal como está construído, non está a axudar, ainda que necesita unha avaliación máis propia e detida do que é o modelo educativo plurilingüe, non extraer datos dun proxecto que non está destinado á valoración e á avaliación do modelo plurilingüe. Necesita de repensarse e adaptalo á situación galega, porque estamos nunha sociedade con unha lingua propia e, polo tanto, o modelo ten que adaptarse á situación actual, porque temos un proceso de desplazamento da lingua galega pola lingua castelán, nada máis entrar no proceso educativo e que propiamente se produce no sistema educativo, e onde anda que o profesorado, anda que temos un profesorado que non está di que o plurilingüismo é o mellor método para a aprendizaxe de lingua, o plurilingüismo é o mellor, e aplicado dende o inicio, é o mellor. En realidade, tampouco ten os coñecementos, nin os coñecementos no que é o plurilingüismo, nin as competencias para poder coñecer e para poder valorar propiamente de como é o modelo. Parece que os rapaces acaban tendo competencias lingüísticas ao final do ensino nas dúas linguas e bastante altas na lingua estranxeira, no que é no perurbano, pero siguen existindo esas divergencias entre unha e outra lingua, e o que tiramos é cara a un modelo que únicamente se basea propiamente na adquisición de competencias e na adquisición de competencias dentro da aula. Básicamente en todo iso, en lugar de mirar a un centro escolar como un todo. Porque parece que ti, cando entras nun centro, parece que seguimos mirando un centro, entramos nun centro como monolingüe, onde se provoca un proceso de sustitución. Parece que seguimos estando nun centro que sigue estando nas mesmas dinámicas que se producían desde sempre.